Radio Click, a Europa que namora. Que contos nos contaron na lareira da vida, que sombras deixaron na nosa saída, os papéis marcados sen opción de cambio, os estereotipos que o mundo foi creando. Bos días a todos, todas e todes. Somos a clase de Proxecto Competencial de segundo B e no podcast de hoxe exploramos os contos clásicos desde unha perspectiva actual. Se a princesa non quixese ser rescatada. Hoxe acompáñannos Gabriel, Guille e Iria para discutir este tema. É tan interesante como fundamental para a nosa sociedade. Os estereotipos de xénero nos contos dos irmán Grimm. Que opinas, Gabriel? Ola e moi bons días. É un placer estar aquí. En efecto, Antía, os contos de fadas de Wilhelm e Jacob Grimm foron e son parte fundamental da nosa cultura desde o século XIX. Pero estes relatos tamén reflicten moitos dos estereotipos de xénero que se transmitiron da súa época até agora, xunto cas propias historias. Moi certo, Gabriel. En concreto, os irmáns Grimm publicaron unha colección de contos de fadas clásicos, titulada Contos da infancia e de fogar, en 2 volumes, o primeiro en 1812 e o seguinte en 1815. E aínda que son maravillosos, pois conteñen moitas e moi importantes ensinanzas. Tamén perpetúan roles de xénero moi específicos. Non é certo, Iria? Sí, é moi importante analizados para entender como influyen na nosa percepción dos roles de xénero ata hoxe. Na nosa clase de Proxecto Competencial lemos e analizamos só 2 contos, A Bela Dormente e Capuchiña Vermella, pero es que eses tipos pódense aplicar a todos os contos de fadas. Hoxe ímonos centrar no conto da Bela Dormente. Que estereotipos de xénero podemos atopar nesta historia? En Rosiña Silvestre, que é como se chamaba realmente o conto en alemán, vemos a unha protagonista feminina que é dócil, obediente e necesita ser rescatada por un príncipe. Isto vímolo na clase. As mulleres protagonistas dos contos de fadas sempre deben ser amables e agarimosas, e a súa beleza identifícase coa virtude. Ademais, non poden mostrar activas ou curiosas, xa que, se o fan, serán castigadas. Non é así, Guille? Exacto. Iso é precisamente o que sucede nesta historia. Rosiña, a filla do rei e a raíña, é unha filla desexada a que nas fadas do reino conceden dons. Pero que dons? Pois a beleza, a virtude, a delicadeza, a amabilidade, a dozura, cualidades que xeralmente se identifican como femininas. Pero cando cumpre os 15 anos, aproveitando que os pais non están, a cativa ponse a esmar por todas as estancias do castelo. Curosea, rebusca, unha moza ben educada que anda a curiosear pola casa. Iso non pode ser, e ao final atopa un castigo terrible, caer dormida durante 100 anos. Pero por que, Iria? Boa pregunta, pois porque ao nacer o rei convidou a todas as fadas do reino a comer. A todas, menos a unha, xa que non tiña pratos dabondo para todas. A esta fada, moi enfadada, presentouse na fesca e lanzou un conxuro malvado. Malvado, sí, malvado, porque es que outro dos estereotipos máis recorrentes nos contos de fadas. As mulleres poderosas adoitan estar identificadas coa maldade ou coa bruxería. Sí, así é, e non esquezamos ao príncipe. Ao pasar en 100 anos do conxuro, chega un príncipe a aquel lugar, que é o Eore que salva a princesa. Este estereotipo do home forte e protector tamén é moi común nestos contos, non é así, Gabriel? É certo, o príncipe chega a aquelas terras atraído pola historia da Bela Dormente e, aínda que un vello lle di que non vaya ao castelo se non quere atopar unha morte terrible, o noso héroe responde: eu non teño medo. Isto é moi común nos contos, héroes planos que non amosan emocións nin sensibilidade, iso é cousa de mulleres. Este é un estereotipo moi estendido, daquela e hoxe que os mozos non poidan amosar debilidade, que non admitan nunca que teñen medo ou que precisan axuda. E lembremos tamén este outro estereotipo de xénero, a pasividade das personaxes femininas. E tanto, Rosiña Silvestre cercamente non pode ser máis pasiva, pasa 100 anos a dormir. E chegamos ao derradeiro dos estereotipos. Cal? O final feliz, cal ia ser?
En todos estes contos existe un final feliz. Na súa inmensa maioría se escenifica unha boda. Lembrades aquilo de "e foron felices e comeron perdices por sempre xamais"? É verdade, o príncipe chega onde está a princesa, sorpréndese da súa beleza e dalle un bico. A unha moza dormida. Por certo, iso non se fai. En aquel momento de casualidade da vida, a princesa esperca porque se acababan de cumprir os 100 anos do conxuro. Así o di no conto. E casa con príncipe, por salvala. Os estereotipos de xénero vémolos en moitas outras historias, por exemplo, en Brancaneves. En Brancaneves, o protagonista é coñecida pola súa beleza e a raíña malvada está obsesionada con ser a máis fermosa. Volvemos a ver que o valor dunha muller está na súa apariencia e que as mulleres poderosas son mesquiñas. E non só iso, senón que ademais, o cal tamén pasaba na anterior historia, as mulleres sempre se sacrifican e sufren nos contos de fadas. Brancaneves é envenenada despois de escapar da súa madrastra. Cinsenta sufre a mans da súa madrastra e irmás. A Bela Dormente apaña un castigo de 100 anos porque o seu pai non quixo mercar outro prato de ouro. A Porichiña Verbella e a súa boiña son engolidas polo lobo, etc, etc, etc. Con isto, transmítese as mozas que se queren ser felices, ao final deben de sofrir e sacrificarse. E, por suposto, teñen que ser fermosas, para que o home se fixe nela e lle salve. Pero non un home calquera, un home forte e valente, porque, por exemplo, en Brancaneves vemos que os enanos, aínda que son personaxes masculinos, non teñen un rol heroico, son máis ben figuras de apoio, o cal, por comparación, intensifica o rol do príncipe como home forte e protector. Estes roles de xéneros tan marcados poden influir en como os nenos e nenas ven o mundo e as súas propias capacidades. É importante ter en conta estes estereotipos ao contarlle estes contos. Absolutamente. Podemos usar estes contos como unha oportunidade para falar sobre os roles de xénero e como cambiaron co tempo. Iso sería señal. Lembremos que, segundo unha investigación levada a cabo pola Universidade Complutense de Madrid, os nenos e as nenas interiorizan os roles e os estereotipos de xénero a partir dos 4 anos. Vese que os nenos e as nenas xa desde esta idade observan e fan propios os roles de xénero que seguen estando aceptados no mundo adulto, aínda que as mensaxes sexan máis sutís e menos explícitas que no pasado. Pois daquela, querido público, porque non damos un paso máis e creamos novas versións destes contos que desafían os estereotipos tradicionais. Imaginemos unha Cenicienta que se salva a sí mesmo, ou un príncipe que necesita ser rescatado. E se o dragón quixese unha vida sosegada, e se o príncipe non quixese loitar, os contos mudaban e o mundo a cambiar.